Pois a primeira vez que oí falar foi, diría eu, sobre 22 anos, no pueblo de Rubiás, reformándolle a casa a un señor moi maior, que xa morreu, e me empezou a falar desto, de que os primeiros que foran a mili foran xente o abuelo del, obligados por un pueblo determinado, que antes que non iban a mili. Entonces empezoume a contar un pouco a historia do Cotomisto. Bueno, pois eu alucinei, eu nunca pude supoñer, nin na miña edad, se sabía nada destas cousas. Sabían 4 persoas maiores, pero realmente naquele momento nós non sabíamos nada deso. Cando dixo que estes eran independientes, que tiñan dereito de asilo, que se elegían democráticamente, que tiñan libre comercio, pois, estas cousas daquelo, a mí fixeron alucinar en concreto. De feito, empecé a investigar cousas sobre isto, non? A enterarme e a saber de que realmente iba isto. Saber que os nosos antepasados foron os demócratas máis antigos despois da Edade Media, bueno, que non existía nada deso, que naqueles tempos xa se gobernaban por un xuez electo democráticamente por un período de 3 anos, 3 homes de acordo representando a cada pueblo, que tiñan un vigairo para impartir xusticia. Antes eran simplemente Santiago, Rubiás e Miaus. Santiago era a capital política e Miaus era a capital comercial. De feito, xe Miaus ainda ten unhas casas e ainda se ve que houve ali un gran comercio. De feito, o comercio era o máis importante do Cotomisto, non? Traían de Portugal sombreiros, lá, e cousas así, de aquí para lá, pois levaban, eu que sei, levaban tecnologías tamén diferentes, de todo o que había aquí, ferro e cousas así. Iso xa, porque sabemos que o Cotomisto é máis antigo que Portugal, o sea que xa viña daquelas. Bueno, o que me chamou máis a atención foi o que me contou o señor máis vello de aquí, do Cotomisto, un señor moi maior, que un día, preguntándolle, dice, bueno, pero según usted, como apareceu o Cotomista, tal? De onde saliu isto? E contestoume, fillo, eu voucho contar como o meu pai mo contou a min. E como o dil, yo contou a él. Este é que un día apareceu unha reiña fuxida, viña encinta, viña perseguida por uns cabaleiros e nós escondémola. Se a buscaban en Santiago, pasábamos para Rubiás. Se a buscaban en Rubiás, pasábamos para Miaus. E así a trouxemos escondida hasta que ganaron Ordela. Entonces, cando ganaron Ordela, viñeron a buscar, e cando se marchaba, dixo, non sei bordar o que naide ten. E deu-nos isto, a liberdade. Iso impactoume moito esa anécdota dese señor, non? Porque, e a outra incluso o neno aquel, famoso neno, que dice que viña a cinta, que tuvo un neno aquí, que foi cura, que foi moi importante, que gobernou Galicia, que lutou contra o do norte, non sei. As fechas e os cousos coinciden con San Rosendo. De feito, sabemos que naceu aquí no Val das Alas, pero ou que estuvo de cura aí en Cela, por exemplo, que fundou Pitos de Xunias, despois fundou Celanova. Que se supón que o neno desa señora pudera ser ese? Pois, pudera ser. Pero realmente, pois, non sabemos nadie, ni se sabe. É algo que foi moi importante, debía ser importante. Isto podémoslo considerar, pois, eu que sei, hoxe existira sería unha Andorra. Sería Andorra galega, hoxe. Isto para nós sería importantísimo. Que pasa? Que como non se bote mau desto dentro dunhos anos, pois, desaparecerá. Isto hai que cuidalo, había que promocionalo, e había que fazer de maneira pois, que viñera xente aquí, dalo a conocer, porque realmente conocémolo 4 aquí alrededor de nós e nada máis. Pois contaban do que era antes, como funcionaba isto. A xente pois iba ás feiras a Portugal, iban igual a Portugal que a España, falaban o mesmo do comercio de sal que había, e incluso de tabaco tamén parece que había. O mesmo que tamén falaban, que non hai moito, o meu pai, por exemplo, falaba de que os primeiros soldados que diron estes 3 pueblos,
pouco máis vellos eran co meu pai, digamos, ao mellor 15 ou 20 anos maiores co meu pai, ou quizás 10 anos, 15. E antes non daban soldados estes pueblos. Entonces, ainda, incluso, desde que lle cortaron os privilegios ises, que isto máis ou menos desapareceu, o dos soldados, a aportar soldados, pois ainda continuou bastante para diante, bastantes anos. E a xente penso que era feliz co sistema aquí, pois sentíanse orgullosos de pertenecer ao couto misto. Cando acordaron pois, de sacarnos eses privilegios e tal, parece que a xente dironlle a elegir se querían ser españoles ou portugueses e optaron por arrearse a España. Moitas delas que iban a feiras tal, pois, incluso hai un camiño ainda que vai por o noso monte que se chama, e hai unha fonte que hai unha auga que fai unha cascada, chamaban o camiños pasaxeiros porque ali era onde se sentaban para descansar cando iba a Portugal, esas cousas. Home, costumbres, pois, sempre nos levamos ben cos veciños portugueses, que nos encontramos alá na serra, no? Con eles de sempre, pois sempre nos levamos ben con eles, cos pueblos limítrofes que dan con eso, e sempre procuramos manter esa amistade de dicir, pois, algún día pertencemos ás dúas nacións. Posiblemente, na Península Ibérica foi a primeira república que se pode dicir que houve foron estes pueblos, non cabe dúda. Tiñan xuez, en fin, eso non se debía esquecer, penso eu, vamos. Oín falar do cotomisto de que había uns privilegios moi grandes para estes tres pueblos, pero, claro, co tempo foronse perdendo. Entonces, nesa época, oía dicir dos meus pais e dos máis maiores que se vivía bastante ben aquí nestes pueblos. A raíz deso, despois que se perdeu o cotomisto, pois parece que se foi vivindo un pouco peor, e logo despois veo a guerra e a posguerra, que claro, viviuse bastante mal, como en todas as partes. Pero hasta ali parece que se vivía bastante ben nestes pueblos. E que era onde tiñan as reunións, que era onde era o xuez era de Meaos. Entonces, aquí reuníanse, hai un sitio onde se reunían, onde facían todos os tratados. Entonces, pois, así, hai un arca destas chaves que ustedes xa saben, hasta que todos os tratados metíasen nesa arca e era os documentos que había aí, do que trataba. Bueno, eso era o que dicían, que alguno que venía escapado, que non tenía, que tenía protección, que non lo podían coger, había un camino privilegiado que aí ya non lo podían detener ni nada. Eso era lo que recordamos e lo que dicen, pero non sabemos máis nada. Ademais, non se pagaban impuestos e vivía xente, pois, había comercios, e había de todo, e que viñan moitos portugueses, e nós íbamos tamén a Portugal. Había intercambios de que eles viñan buscar aquí cousas e nós íbamos tamén a Portugal. Despois da guerra, pois nós íbamos máis a Portugal porque eles vivían un pouco millor que se vivía aquí, porque isto quedou bastante mal despois da guerra. Extraperlo había contrabando, incluso había un contrabando que le llamaban minerio, y eran como piedras. Entonces, lo pasaban de España para Portugal. Era un contrabando bastante grande. Y había otros contrabandos que entonces no había... La frontera era muy larga. El medio de transporte y de comunicación era a través de las montañas, andando por caminos y senderos. E incluso, pues, el portugués que tenía negocios con mi padre, pues le hizo un fraude que desapareció y no le pagó, no le pagó. Y eso. Bueno, el futuro le están dando muchas vueltas, pero no sé, no le veo mucho futuro porque desde que estamos
dándole vueltas al cotomisto tenía que tener progresado un poco más. A lo mejor también es falta de nosotros mismos que no progresamos también, pero algo se va haciendo, pero creo que falta mucho.